O consellero de Sanidade, Julio García Comesaña, visitó as obras de mellora que a Xunta de Galicia está a levar a cabo no Hospital de Valdeorras. Comesaña resaltou os esforzos realizados para mellorar o servizo de traumatoloxía. O titular de Sanidade visitou tamén o inicio das obras de reforma para ampliar o Hospital de Día Oncohematolóxico e para mellorar as áreas de preparación e de recuperación na Unidade de Cirurxía Maior Ambulatoria, que permitirá incluir máis procedimentos cirúrxicos. Finalmente, no vindeiro mes, o Sergas licitará un contrato de 500.000 euros para renovar o mobiliario hospitalario. Nesta visita, o consellero de Sanidade falou do protocolo que se aprobará de cara ao entroido. Bueno, un protocolo que, aínda que o entroido queda pues, longe, sabemos, especialmente na provincia de Ourense, que xa, pues, dentro do día 7 de febreiro, xa empeza a haber pues, algún tipo de actuación, e a idea é que pues, para ese día este disponible un protocolo que incide sobre todo no uso dos espacios exteriores, na distancia, na mascarilla, que regula de xeito específico as características destas festas tan populares na provincia de Ourense. Como digo, a idea é que no vindeiro comité clínico do próximo martes se aprobado. O titular de Sanidade tamén falou de que Galicia xa chegou ao pico da sexta ola da pandemia. Os datos apuntan efectivamente a que, como tiñamos previsto, nesta semana, entre o 15 e o 18, chegáramos a ese pico máximo de casos. De momento, cumpliuse esa previsión. Incluso, bueno, pues os datos de hoxe son un poquinho máis baixos que os de onte. Unha baixada, de momento, suave, que nos fai máis falar de meseta, máis que de descenso. Estamos pues, moi pendientes, sobre todo, da evolución das hospitalizacións, que, como decíamos, coas variantes anteriores, siguen incrementando unha semana máis de chegar a ese pico, así o mesmo na UCI dúas semanas máis. Parece, teñamos dúbidas de que eso podía pasar con esta variante, parece que eso tamén vai acompañado esa disminución, pero é variable, onde temos unha disminución importante, vamos a ver hoxe como damos datos. Pero sí, somos dentro da prudencia, parece, insisto, que esa previsión de chegar ao pico esta semana podría estarse a producir.